Ola, son Xaínza. Aquí estamos outra vez escavando na historia. Vamos de falar dos monumentos megalíticos como o Dolmen ou Menhir. Quenes habitarían aí? Ou quenes estarían relacionados con esos monumentos? Pois para o campesino, o labrego, galego e as campesinas estaban habitados por seres extraños, seres aos que eles chamaban mouros. Os mouros eran xigantescos, a veces, tiñan moi mal carácter e vivían rodeados de riquezas. Os campesiños, os labregos e labregas pensaban que nos dolmens habitaban galiñas con ovos de oro que con frecuencia saían con sus pitiños a picotear nos arredores. Tamén creían que habitaban nos dolmens mulleres fermosísimas con melena de ouro que polo xeral vivían rodeadas de riquezas e comodidades e que recibían a cabaleiros e damas pola noite para facer grandes convites. De feito, hai moitas lendas que se conservan e que se transmiten de xeración en xeración. Ben, unha delas nos fala de unha famosa muller que se peiteaba con peite de ouro, que polas noites saía convertida en serpe e íbase a unhas rochas desde que se veía o mar, estaba ali grandes ratos. Pero, aunque os labregos, os rapaces labregos que andaban por ali cerca a veían, non podían casar con ela porque habería que romper o conxuro que a convertía en serpe.